conciencia tranquila, porque esta vila nos merecía o régimen que tiña, e agora loitaremos por volver a nosa casa, porque somos de Benegai e somos de Benegai. Se vos expulsan, serían esos puntos do grupo non escrito, como funcionaría? Bueno, eso, os procedimentos, cada partido temos un procedimento interno, no Benegas supoño que funcionará, por lo que eu coñezo, mediante un expediente interno, ao que nos presentaremos unhas alegacións e agardamos que se sean comprendidas, nos reunimos coa executiva, eu salín medianamente satisfeito, ainda que non nos autorizara a moción, porque comprende que é unha situación excepcional. Quizá, pois, para nós é un triunfo. Alcaldesa, pois, costará un pouquinho, pero bueno, todo se andará. Agora, primeiro, é traballar, con moita ilusión, con moito esforzo, e, sobre todo, ser merecedores desta confianza por parte dos nosos vecinos. E gobernar para todos os vecinos. A postura máis cómoda que sería quedar na oposición, sería o máis cómodo para nós, pero bueno, collémolo con responsabilidade, con presión, 7 persoas que nos poñemos de acuerdo e que queremos traballar con ellos, sin máis. Non sería o primeiro caso, nin sería o último tampouco, penso que aquí vamos a deixar de lado un pouco os nomes dos partidos, as ideoloxías, e traballar con ellos.